Dende o PP de Poio quixeron facer visible nesta xornada a realidade que teñen que pasar moitos dos pacientes que se atopan ingresados no hospital da parroquia de San Salvador. Con esta rolda de prensa, dende o PP solicitan así, e unha vez máis, que o Concello cumpra cos requisitos de accesibilidade. Simplemente que son ao mellor pequenas obras ou pequenas demandas dos familiares pois que poderían solucionar o día a día destas persoas. Podemos ver fai un pouco como en algunhas zoas pois non teñen por onde baixar ou en algunhas zoas para poder facer un xiro pois teñen bastantes problemas para poder acceder á vía pública ou cando fan o xiro entran dentro da calzada. Podemos ver aí claramente como simplemente prohibindo estacionar un vehículo nunha zona de intersección non tendrían que meterse na calzada. Podemos ver como para poder acceder á altura da silla de rodas pois non lle deixa acceder con total claridade. Logo eu creo que ao final o que hai que escoitar son os pacientes, o que hai que escoitar son os familiares que nos van a explicar a todos os políticos realmente que é o que fai falta e o que hai que facer. Dende o PP consideran que os representantes públicos deberían de escoitar moito máis aos seus veciños. Que isto nos ni o consideramos ninguna reivindicación política. O que queremos facer aquí é visualizar esta problemática porque realmente aquí o que estamos falando é de persoas, o que estamos falando é de accesibilidade e o que estamos falando é de mellorar o día a día para estas persoas que, por desgracia, pois a súa calidade pois se ve mermada polas súas condicións físicas, enfermedades e demais. Dende as filas populares e familiares de pacientes deste hospital solicitan que se escoite aos veciños, xa que unha persoa con cadeira de rodas atópase cun sinfín de barreiras arquitectónicas nesta zona do Concello, unhas barreiras que lle imposibilitan facer unha vida normal. Y en 7 años que yo he estado, solo tengo un pequeño acceso para poder librar 50 metros de carretera, nada más. Eso es lo que me han hecho en 7 años. ¿Sí? Y yo lo que pido, yo creo que no es mucho. Se han hecho obras, como dice él, que no tienen caso en muchos momentos, y nosotros, los minusválidos, porque los minusválidos es muy triste decirlo, que para que tengan esto que hacerlo es porque tienen un familiar. Con todo, dende o PP agardan que estes feitos cheguen canto antes ao goberno local e se axilicen as medidas necesarias para facer da accesibilidade na parroquia de San Salvador unha realidade o antes posible.